3, 2, 1, seguimos. Entón, Xavier, dirías que xa de mozo, xa de adolescente, xa te gustaba escribir tanto na vertente xornalística informativa como na literaria, e por iso decidiches encamiñar por aí estes estudos? Bueno, hasta certo punto, sí, efectivamente, as primeiras experiencias que tes, como pasa en moitos casos, teñen que ver con revistas escolares. Na miña situación, no meu caso, foi exactamente iso, e logo, bueno, para a consecución de algún premio, de algún pequeno premio colexial, ou que trascende o territorio do colexio, algún premio provincial. Mesmo lembro que do Centro Galego de Bos Aires na época de adolescente, e os eloxios de algún profesor que poden, de alguma maneira, encamiñarte, encarreirarte cara ao territorio das letras. Modestos eloxios, hai que dicilo, efectivamente, pero bueno, todo eso, de alguna maneira, sumado, fan que sí, que te inclines por eso desde unha perspectiva profesional. De todos os xeitos, eu empecé Dereito, fixen un ano de Dereito, despois vin que a miña vocación non era esa, e trasladeime a Madrid para facer Ciencias da Información, daquela chamábase Ciencias da Información, licenciatura en Periodismo, porque era unha alternativa, unha vía pragmática para vivir no territorio das letras. Volvemos aos soportes económicos, é dicir, cun posible soporte económico. Hoxe está máis difícil que naquela época, porque eu lembro-me cando viñen a Galicia despois de rematar, pouco despois de rematar, xurdíanche 3 ou 4 ofertas sen demasiado esforzo. Iso hoxe é absolutamente imposible. Hai que ter en conta que estamos falando dunha época na que había moitas menos facultades onde se pudera estudiar Ciencias da Información. Non había ninguna en Galicia? Non había facultade en Galicia, efectivamente. Por lo tanto, claro, o mercado aquí, ainda que non estaba na fase expansiva que veu despois, sobre todo nos anos 90, segunda metade dos 90 e anos 2000, a primeira metade dos 2000, é dicir, era un territorio moito máis limitado, pois sí que existían ofertas de traballo, porque existía unha correlación entre oferta e demanda moi diferente a que existe hoxe. Despois, ti chegaches a dar clase de asignaturas, digamos, máis vinculadas co audiovisual ou coa experiencia cinematográfica, tanto na Facultade de Humanidades de Lugo como na de Comunicación de Santiago, aquí en Comunicación Audiovisual e en Xornalismo. Como foi esa experiencia? Bueno, foi unha experiencia moi interesante. Se falamos da universidade, hai que incidir en que o mellor da universidade son os alumnos, por suposto. Son os alumnos porque vertebran como o mellor elemento que existe na universidade, o que lle dá vida, o que lle dá dinamismo, o que vai renovando periódicamente a universidade. Despois, a relación con outros estamentos da universidade, pois, a universidade está marcada por case todos os problemas, case todos os vicios que marcan a sociedade do momento. Obviamente, a parte de que eu percibo que a universidade está demasiado burocratizada, tamén vexo que ten un problema endogámico, un problema de certo caciquismo. En que sentido burocratizada? Burocratizada, porque todos os plans de estudio exixen moitas reunións previas, porque exixen un infinito papeleo, etc. Por estas cuestións quizáis demasiado elementais ou demasiado primarias, que inciden en moitos casos no tempo para o ensino, no tempo para o contacto cos alumnos, para ese feedback diario necesario entre alumno e profesor. E logo, falando de vicios, e referíndome a ese territorio do endogámico que apuntaba antes, creo que se viviu, por unha parte, unha fase de crecemento exponencial no económico, é dicir, de excesos que afectaron a universidade, é dicir, algunhas titulacións, todos sabemos que algunhas titulacións que se converteron en 3 ou 4 ou 5, e logo, un certo problema de caciquismo en moitos casos, por os departamentos de alguna maneira fan e desfan, e non me refiro a facultades concretas, porque hai casos exemplares nese sentido. Entre o profesorado, hai xente tremendamente válida, xente que está traballando todos os días dando o mellor de sí para transmitirlo aos alumnos e tamén no territorio, no eido da investigación, e hai outras posibles alternativas ou visión de determinados elementos da universidade que non son tan positivas. Pero falando xa máis da túa experiencia en contacto cos alumnos, por exemplo, na Facultade de Humanidades de Lugo, era unha experiencia moi diferente porque non eran alumnos directamente vinculados ao audiovisual, pero
pero interesoulle a túa asignatura, comentabas antes? Sí, interesoulle moitísimo a asignatura, quizáis polo efecto, non diríamos o efecto sorpresa, pero si era algo que non estaban tan habituados, e, por lo tanto, pois iso, implicáronse case sempre dunha maneira exemplar, porque o contacto e a impresión que eu teño con respecto aos alumnos, agora que se di tanto que o alumnado que pasota, apático, que non se implica demasiado nos estudos, etc. Eu a relación que teño co alumnado sempre foi contraria absolutamente a esa idea, cunha implicación real moi grande, con gran talento por parte de cantidade de xente, e un comportamento exemplar. Se falamos no territorio do académico universitario, pois, en fin, ademais unha implicación que ten hasta algo que ver co territorio da investigación, con traballos en algúns casos moi bons, como pescudas interesantísimas, eso xa en Lugo, etc. O sea, que a perspectiva que teño dos alumnados, aparte que che decía antes que son os que vertebran de verdade a universidade, é que son un elemento que a juvenilizan, por así decir, porque as universidades, o ámbito académico tende a estar bastante fosilizado, e, sen embargo, os alumnos de alguma maneira renovan espiritualmente a universidade. Eu creo que un profesor que acuda a unha aula desprexuizado tamén aprende moitísimo dos alumnos. E eu teño que decir que entre os 12, 13 anos que pasei na universidade sucederon moitísimas cousas no ámbito tecnolóxico, por exemplo, relacionado co audiovisual, cambiaron tantísimas cousas que eu fun aprendendo periódicamente, paulatinamente deles moito. Ti notaxe a diferencia entre dar clases en Facultade de Humanidades, dar clases en xornalismo, ainda que sexa na facultade, xornalismo e dar en comunicación audiovisual, entre esas tres vertentes? Non unha gran diferenza, pero sí de matices, obviamente, porque, digamos, que os alumnos de comunicación audiovisual, os alumnos que acuden á Facultade de Ciencias de Comunicación de Santiago están máis especificamente interesados pola materia. No caso de Lugo, da Facultade de Humanidades, era unha materia de algún xeito engadido que rompía con respecto, quizáis a unha formación máis canónica, estrictamente vencellada co libresco. Isto rachaba completamente ou rachaba de alguma maneira con este continuo na súa formación. Por lo tanto, implicáronse con moito interese. No caso dos alumnos dunha Facultade de Ciencias da Información, alumnos de Comunicación Audiovisual ou de Xornalismo, supónse que teñen unha formación previa sobre a materia, e así se patentizaba, así o manifestaban. Efectivamente, existe un background sobre materias de comunicación audiovisual previo que non existía na outra facultade. Eso é evidente. Por lo tanto, esas diferencias sí que se notan de partida, pero coa implicación que demostraban os alumnos tamén na Facultade de Humanidades, neste caso no campus de Lugo, podo dicir que as diferenzas non eran radicais. E, sobre todo, porque pertencedes a unha xeración que ten o audiovisual inoculado en vena, que naceu co audiovisual, que medra co audiovisual, e dai esa inoculación en vea que me refería antes, é dicir, que forma parte, digamos, do ámbito natural de evolución no eido do cultural. Dirías que tamén para un feito de que os alumnos se implicasen en esa materia influía que ti cando falabas de cine, por exemplo, cando pos un visionado de Buñuel ou dos irmáns Coen ou de Bergman, que estás poñendo algo que a ti te apaixona e que estás falando dunha paixón, e crees que iso se transmite? Non mesmo falar de algo que te entusiasma que non? Sí, supoño que sí, o que pasa que é difícil acadar nese sentido un quórum, mellor dito, acadar digamos, unha implicación plena por parte do alumnado con respecto a paixóns individuais ou persoais, que en algúns casos tampouco trataba de poñer ou de impoñer as miñas paixóns, precisamente por eso, por respeto ao alumno. Pero supoño que sí, que cando te vives algo con unha certa plenitude, que eso de alguna maneira se ten que transmitir, claro. Sí. Xa falando de novo da túa desta faceta de xornalista, ti traballaches
como rostros informativos da televisión de Galicia durante moito tempo, non botas de menos esa etapa de estar diante das cámaras? Non, absolutamente para nada. Non voto absolutamente para nada porque, tens que responder dun produto, e ademais nunhas circunstancias concretas como foron as que vivín. Certo que era unha televisión completamente diferente a de agora, porque cando falaba da evolución do territorio do audiovisual globalmente, se nos ciñimos exclusivamente ao televisivo, ten en conta que pasaron tantísimas cousas desde os anos 90, prácticamente principios dos 90, cando eu empecé a presentar a agora, é dicir, eu empecé a presentar cando aparecían os primeiros operadores privados de televisión, neste caso Telecinco e Antena 3. Esa era significaba a primeira competencia para as televisións autonómicas e a televisión estatal, que era a televisión española, a primeira e a segunda canle. Ben, as audiencias estaban limitadamente repartidas con respecto a esta situación actual de fragmentación tremenda, excesiva do eido televisivo, das audiencias televisivas máis concretamente. Era nunha época na que, por exemplo, o telexornal que eu presentaba podía ter unhas audiencias próximas ao 40%, pero non polas virtudes específicas do informativo do telexornal probablemente, senón porque a competencia no sector audiovisual, neste caso no televisivo concretamente, era sensiblemente menor. Por lo tanto, coñecíante prácticamente en todas partes. Eu viví nunha fase da miña vida prácticamente un ano en Noia, entrabas nun bar e inmediatamente se te dirixíase a ti como se fora un rostro coñecido, expoñéndoche problemas determinados, dicíndoche, por que Galloso outro día fixo isto e non fixo outro, etcétera, etcétera. É dicir, que había unhas circunstancias moi peculiares porque a proxección do traballo do presentador naquela época era realmente grande por esas circunstancias tan concretas. Fuches famoso durante un tempo, nada teñen que ver coas actuais. Fun, un chisquitiño famoso, relativamente famoso, e a mí non me gusta eso demasiado. Non te gustaba a exposición pública, así, non? A exposición pública nunca me gustou demasiado, ou seja, que me sentí relativamente cómodo no territorio do social, entón non voto absolutamente nada menos esa fase. Como chegaches a ser a faceta de profesor na universidade que ofreceron ou postulaches ti unha plaza porque xusto en que diches clases relacionadas co audiovisual tiña que ver máis coa tua paixón polo cine que coa formación? Bueno, tenía que ver un pouco con todo, é dicir, porque técnicas, as primeiras asignaturas ou algunha materia que dei na Facultade de Humanidades e logo tiña que ver bastante coa televisión, exploramos sobre todo o territorio do audiovisual televisivo, tamén en parte do cinematográfico, pero do televisivo, do publicitario, etc. A vocación, de alguma maneira, eu creo que estaba aí por cuestións familiares, porque na miña familia hai bastantes profesores, e xurdiu unha oportunidade que veu dada sinxeramente pola convocatoria dunha praza. Presenteime a esa praza, non me lembro agora das circunstancias concretas da competencia posible que existía, creo que non era demasiada, e conseguí unha praza na Facultade de Ciencias de Humanidades de Lugo a tempo parcial, co que iso conleva, é dicir, que aparte de a túa profesión, tes esa relación con outro medio que é universitario que lle podes transmitir ou podes traspasar unha parte da túa experiencia profesional, neso consiste un pouco a figura do profesor asociado, con maior ou menor fortuna. Despois sí que, por determinadas circunstancias vas ampliando o territorio, o espectro, digamos, programático, o espectro das materias nas que te sentes implicado ou que che toca impartir, e apareceron outras vertentes como a cinematográfica, que ten que ver, nese caso, sí, con unha paixón persoal evidente. E xa que traballaches tantos anos en televisión, tamén eres espectador de televisión? Hai algún programa ou algunha serie, tanto actual como pasada ou como remota, que te guste especialmente ou que teñas unha especial admiración? Especial admiración por determinados produtos de ficción televisiva, tampouco vou concretar que produtos de ficción, por algúns debates que se fixeron nunha época, debates ao mellor míticos como La Clave, que seguro que se reviso hoxe, quedo sorprendido porque na televisión sí que se nota un decalaxe, un desfase temporal tremendo, determinados produtos que nun momento determinado nos interesaron particularmente, hoxe
dacha a sensación, a impresión de que forman parte dunha paleotelevisión, é dicir, que pasou, transcorreu o tempo sobre eles dunha maneira tremenda, avellentándose sensiblemente. Esa é unha diferencia, por exemplo, a televisión con respecto ao cine. Se teño que confesar a verdade que non teño a televisión conectada na miña casa, teño unha pantalla grande que dedico sobre todo a ver produtos cinematográficos e documentais, pero para ser honrado teño que partir deso. Vexo series de ficción, pero tampouco con un seguimento demasiado específico, é dicir, pois, se queres poderíamos falar de algo de, bueno, non me interesa tampouco demasiado, pero, por exemplo, desde Perdidos ata Juego de Tronos, pois si, seguin algo ese tipo de series. Ou seja, que sí que existe un interese concreto por determinados produtos televisivos. En algún momento na facultade visionamos moitos distintos xéneros televisivos que por unha cuestión profesional sí que fixen un seguimento desde o Late Night Show ata algún concurso televisivo. Agora, que haxa programas, títulos que tiña aí na miña memoria como referentes persoais e referentes íntimos que forman parte da miña educación sentimental, pois quizáis no eido televisivo non exista moitos, si existen no ámbito cinematográfico ou no ámbito literario, pero no televisivo, agora que xorde a pregunta, non reflexionara demasiado sobre iso, quizáis non haxa moitos que me deixaran unha gran impronta en contraste co cine e coa literatura, por exemplo. Por agora que falas, interesa moito o tema do Late Night Show. Ti estudaches, ainda que desde un punto de vista teórico, o xénero do Late Night americano, o sea, visionaches sobre este xénero? Sí. Visionei distintos produtos, fixen un seguimento de determinados referentes relacionados co Late Night Show, pero, tampouco se trata agora de dar unha lección sobre o tema. Interésame, sobre todo, as distintas modulacións do Late Night Show e, sobre todo, como se traslada a distintas culturas televisivas, as adaptacións relacionadas co Late Night Show. Pareceme, digamos, un dos shows televisivos por excelencia e pouco máis. É dicir, poderíamos falar de grandes referentes, de grandes nomes, desde Letterman ata Jay Leno, que eu creo que coñece todo o mundo e cada un terá unha visión distinta sobre eles.